Bos días, nenos e nenas. Na hora do conto de hoxe, imos contar este conto. Titúlase A partes iguais. É un conto da editora Oco que foi escrito por Darabuk e as ilustracións son de Lina Zurtaute. A partes iguais. Pois, veredes, isto era unha moza que, a falta de traballo, botouse a andar en busca de fortuna. No medio dunha leira atopouse con Brazo de Gorila. Brazo de Gorila era tan fortachón que abría regos cun dedo, sen que lle caese unha pinga de sudor. A moza díxolle: «Queres vir conmigo?» «Son libre», respondeu el. «Nin obedezo xefes, nin sirvo señores». «Repartirémolo todo a partes iguais», dixo ela. «Pois, se repartimos a partes iguais, cruzaremos xuntos a terra e os mares». Así quedaron de acordo e marcharon os dous. Diante dunha fonte de auga clara atoparon a Orella de Morcego. Orella de Morcego oía tan ben que distinguía o voo dunha bolboreta a 100 leguas de distancia e polo son recoñecía ata as cores. «Queres vir connosco? Imos todos a partes iguais». «A partes iguais? Cruzaremos xuntos a terra e os mares». Así quedaron e así marcharon os tres. Nun deserto de areas de lume atoparon a Fociño de Touro. Fociño de Touro sopraba tan forte que só con abrir a boca levantaba unha tormenta e o seu espiro facía tremer os volcáns. «Queres vir connosco? Imos todos a partes iguais». «A partes iguais? Cruzaremos xuntos a terra e os mares». Así quedaron e marcharon os 4. No alto dun outeiro pelado atoparon a Ollo de Águia. Ollo de Águia disparaba con tanta puntaría que o seu arco sempre daba no albo, aínda que estivese nun cráter da lúa. «Queres vir connosco? Imos todos a partes iguais». «A partes iguais? Cruzaremos xuntos a terra e os mares». Así quedaron e os 5 continuaron xuntos o camiño. Na capital do país, o rei organizara un concurso para celebrar os seus primeiros 100 anos de reinado. Aínda que, por desgraza, foran 100 anos de injustiza. «Se alguén é capaz de cargar ao lombo máis sacos de ouro e prata co soldado máis forzudo do meu exército, regalareille todo o meu tesouro e pasarei os meus últimos 100 anos
nunha cova, anunciou o rei. Pero ao que fracase, cortareille a cabeza, sentenciou. Os nosos 5 amigos apuntáronse ao momento con moita esperanza e un pouco de medo. O soldado máis forzudo do exército real era un mangallón, capaz de esnaquizar unha montaña a puñadas. Sen apenas esforzarse, levantou 1000 sacos de ouro e 1001 sacos de prata. Pero Brazo de Gorila, cunha soa man, cargou cos millóns de sacos de tesouro e ata con Mangallón, co rei e co seu palacio. Mentres, coa outra man, reconstruíu unha casa que caera de vella, amañou uns niños do beirao e deixou alí unha anduriña coas súas crías. Todos os que puideron ver aplaudiron coma tolos de alegría. A continuación, o rei entregou o premio, felicitou aos gañadores e despediunos desexándolles moita sorte. Pero aquel rei, ademais de inxusto, era mentireiro. En canto os nosos amigos se perderon de vista, a súa maxestade ordenoulle ao seu exército que saíse tras eles para recuperar o tesouro e matalos a todos. Ademais de inxusto e mentireiro, era un rei cruel. Dos 12 xenerais que tiña o exército, 11 negáronse a facelo. O último aceptou, pero co seu finísimo oído, orella de morcego, oíu todo e contóullelo aos seus amigos. Cando viu achegarse a nube de pó que levantaban os cabalos, Fouciño de Touro soprou e soprou e o exército do rei acabou espallado como as follas dos chopos no outono. E cando o rei se dispoñía a armar outro exército, Ollo de Águia disparou unha frecha que levantou ao tirano polo colo da camisa e o cravou no alto dunha torre do castelo. Alí solo vivía unha pomba branca, que, co susto, botou a voar. A xente tirou ao lume a coroa do rei. Logo reuníronse todos e elixiron para que os gobernase a persoa máis sabia e bondadosa do país. Os 5 amigos volveron á casa e repartiron o tesouro a 6 partes iguais. Unha para a moza, unha
para brazo de gorila, unha para orella de morcego, unha para fociño de touro, unha para ollo de águia. E unha máis, a última, para os moitos pobres que no mundo hai. E colorín colorado, este conto está contado.